prepararemos moitas verdurillas. O primeiro que fixemos foi preparar o caldo para facer a sopa. Botámoslle unhos osiños a unhas verdurillas para que collan sustancias. Mentras se prepara o caldo, nós picamos as verduras. Eu teño preparado allos, porros, cenorias e apio. Eu piquei repolo, tomate e brócoli. Imos pochar as verduras con aceite de oliva e un dente de alho. Imos remexer as verduras mentre as tátimas vai botando. O porro, o apio, o repolo, as zanahorias, o brócoli e máis o tomate. As verduras parecen que xa están pochadas. Entonces ahora lle que botar agua do caldo. Pasamos o caldo polo chino e deixamos cocer. Como nos gusta moito a pasta, engadímoslle uns fideos e caracoliños e que siga cocendo. E despois dun bo rato, lista para comer.